vai ter lugar agora a mesa redonda de mobilidade, urbanismo turismo, incluída nun conxunto de actividades que dende o Grupo Galabra da USC veñen realizando no marco da exposición A cidade, o camiño e nós. Indicar que esta mesa vai ser grabada por se alguén ten algún convite que o diga, senón supoño que non hai ningún problema. Bueno, eu son Fidel Martínez Rollet, son profesor do Departamento de Economía Aplicada e coordinador do Grupo de Investigación Métodos Cuantitativos e Xestión de Empresas. Fun durante varios anos secretario do Centro de Estudos e Investigacións Turísticas da USC, do CETUR, e dentro das miñas liñas de investigación destaca a análise dos impactos derivados da actividade turística. Na actualidade estou interesado no estudo das relacións entre o turismo e a habitabilidade urbana. En primeiro lugar, agradecer ao Grupo Galabra da USC, en concreto aos meus compañeiros Marisa del Río e Elías Torres, a súa invitación para participar nesta mesa redonda. Creo que o tema proposto para a mesa redonda de hoxe, mobilidade, urbanismo e turismo, é particularmente interesante. As cidades son realidades moi complexas. Son espazos de convivencia, pero tamén espazos de conflito. Mobilidade, urbanismo e turismo condicionan dun xeito moi importante as condicións de vida e o benestar tanto dos residentes como das persoas que visitan as cidades. De feito, creo que para acadar unha maior habitabilidade urbana ou acadar, digamos, esa maior habitabilidade urbana non é posible sin compatibilizar eso que chaman, digamos, as tres T's: o turismo, o transporte e o territorio. Bueno, feita esta primeira introdución, gustaríame presentar as persoas que comparten esta mesa comigo. Temos aí á esquerda Miguel Pazos, que é profesor do Departamento de Xeografía Humana da USC, director do Centro de Estudos e Investigacións Turísticas e especialista en mobilidade. Temos tamén ao seu lado a Jorge Duarte, exconcelleiro, digamos, deste tema de mobilidade dentro do Concello de Santiago. A miña dereita está Iago Lestegás, que é arquitecto e investigador especialista en urbanismo e regeneración urbana. E, digamos, á dereita de todo temos a Gonzalo Muiños, que é integrante da nova Corporación Municipal de Santiago e que, entre outros temas, creo que se vai encargar da mobilidade na cidade. Seguindo un pouco o guión que me propuseron, o que nos enviaron os organizadores, en primeiro lugar, pediríalle, digamos, aos nosos convidados que fixeran unha breve presentación da súa visión da cidade dende a súa propia perspectiva ou dende o da entidade ou da institución que representan. Eu non sei se hai un orden ou empezamos, digamos, como vos fun presentando, para que fagades esa primeira presentación, esa primeira visión. Como queredes. Pois... Queredes que empecé eu? Escoito, bueno. Sí. Achedo a... Achedo. 5 minutos? Sí, máis ou menos, eu creo que sí. Bueno, pois bo día a todo o mundo, a todas e a todos. Eu, quizá, máis que entrar así, digamos, a saco no tema, non? Porque creo que non é moi elegante entrar a saco sobre un tema. Dado que son un académico, non? Pois creo que non estaría de máis ao mellor ofrecer algunhas pinceladas sobre o que eu creo que é unha visión interesante e que penso que convén puntualizar antes de comenzar a falar destes temas, non? Bueno, digo isto porque sin ánimo de enrollarme, eu empecé a investigar sobre mobilidade e transporte cando se falaba de transporte só, non? Antes era a palabra de moda, transporte. Isto identificábase con camións, con mercadorías, con infraestructuras pesadas, con grandes investimentos. Nuns anos o discurso empezou a cambiar absolutamente e pasou a falarse de mobilidade, non?
aí que moitos concellarías, moitos departamentos de tráfico pasaran a chamarse departamentos de mobilidade, de aí que os policías locais de Madrid pasaran a ser agentes de mobilidade, de aí que a Dirección Xeral de Transporte da Xunta pasase a ser Dirección Xeral de Mobilidade. Bueno, cambiou, a cousa foi cambiando, digamos que era máis políticamente correcto chamar de mobilidade, porque mobilidade era o mesmo que transporte, pero con unha dimensión humana, coñecendo as características das persoas, coñecendo os seus motivos, as súas características persoais, implicaba poñerse na pel da persoa, ver que pensaba, ver por que se movía, coñecer o seu, digamos, as súas motivacións, no? Por exemplo, a escolla modal, por que unha persoa vai andando ou vai en coche, no? A veces non é só motivos racionais ou económicos, sino que é porque a alguén lle pode gustar máis andar, ainda que tarde máis, no? O mesmo que se íbamos temos que ir a Madrid, por exemplo, por poñer un exemplo, hai persoas que irán en coche, hai persoas que irán en tren ou hai persoas que irán en autobús. E non necesariamente podemos explicar esos comportamentos de mobilidade por temas estrictamente económicos, nin por temas de tempo, non? É dicir, a mí pode gustarme máis ir en tren, ainda que tarde 2 veces máis, ou pode gustarme máis ir en avión, ainda que sexa máis caro. Bueno, entón pasamos un pouco a este paradigma da mobilidade. Agora todo o mundo fala de mobilidade sostible. Mobilidade, de tanto que se fala, ao final acaba sendo unha palabra que perdeu casi o seu significado, non? Neste sentido, como sustentabilidade, ou como empoderarse, ou como todas estas palabras que a mí me producen un certo repelús, non? Non é que eu non este a favor do significado de empoderarse, por suposto que estou, creo que hai moitos colectivos que teñen que empoderarse, non? Pero creo que se abusa desa palabra igual que se abusa de mobilidade. Outra cuestión interesante, a veces esquecemos que a mobilidade non é un fin en sí mismo, non? Parece que ser móvil é algo maravilloso. Bueno, ser móvil non ten por que ser bo en sí. O que eu creo que é bo, e moitos urbanistas din que é moi bo, é a cuestión da accesibilidade, non? Ter accesibilidade a bens, a servizos, tanto públicos como privados, a centros de saúde, a centros comerciais, perdón, a comercios de barrio, quero decir, centros comerciais, estaba facendo o paralelismo, centros de servizos, centros de saúde, centros comerciais, pero quero decir tendas, non? Entón, eso só dá realmente un urbanismo de proximidade e un urbanismo de cidade compacta. Supoño que Iago desto comentará algo, non? Os arquitectos, obviamente, saben moito desto, non? Entón, o pecado original da mobilidade, do exceso de mobilidade, son as cidades difusas e a periurbanización. Por lo tanto, creo que é máis importante ter unha boa accesibilidade que non moita mobilidade. Ter mobilidade en sí non é bo nin é malo. Moverte 3 horas ou 4 ao día, como hai xente que se move, eso non é bo. Eu prefiro aproveitar ese tempo tomando un café ou levantándome tarde, non? O que é bo é poderte mover, ter a potencialidade da mobilidade, pero moverse en sí, bueno, pode ser considerado como un símbolo de estatus, non? Evidentemente, ter un coche oficial, ter un jet privado, sempre foron símbolos de estatus, pero para mí a mobilidade está sobrevalorada, non? De feito, sabedes que hai varios movimentos moi interesantes que son o fly less, o travel less, ¿no? Que o que falan é precisamente da necesidade de controlar un pouco ese fluxo excesivo, ¿no? Dito isto, claro, as cidades son o que son, Santiago é o que é. Santiago creceu na periferia moitísimo durante moitas décadas e aí hai unha demanda de mobilidade. Por que? Pois porque os postos de traballo están aquí, moitos deles. O pecado original está, pues, moitas veces nas cousas que se fan e despois quedan aí, non? Santiago, a maior parte da xente que veu a vivir nos anos 80, familias xóvenes, etc., foron a vivir a periferia sur, non? Digamos, Miadoiro, Bertaminá, e moitos postos de traballo están no norte, Polígono do Tambre, a Xunta, etc. Por lo tanto, é o peor dos escenarios posibles, non? Porque hai unha necesidade de desplazarse uns 20 km cada día e de volta, ou máis, se cada, nunha área urbana de 150.000 habitantes, é dicir, é desproporcional. Pero eso é un pecado original, pues, que veo de resultas dun modelo de cidade que tivo moitas cousas moi boas. Fixo de Santiago un destino de excelencia, unha cidade de excelencia, con moitas áreas verdes, con un urbanismo mellorable, pero provocou un bloqueo do mercado da vivenda e iso fixo que moita xente fose a vivir a lugares que están moi avanzados dos postos de traballo, non? Entón, todo ten os seus pros e as súas contras. Vou terminando, que isto é só unha introducción. Mobilidade e turismo, sí, pues claro que están relacionadas, por suposto. De feito, eu personalmente fui derivando cara temas de turismo, porque fui decatándome de que ao final son dúas patas do mesmo problema, non? Non hai turismo se non hai mobilidade, claro, iso é evidente, non?
E a mobilidade explica moitas cousas do turismo, casi todo. Para empezar, para que haxa turismo ten que haber un transporte, unha mobilidade desde un punto A a un punto B. Transporte para turismo. E logo, dentro dos destinos, hai transporte tamén, non? Sigue sendo un transporte interno. E despois, para rizar o rizo máis, todavía podemos falar de transporte como turismo, que son produtos turísticos basados no transporte. Chámense trenes turísticos, chámense catamaráns do Sil, chámense etcétera, etcétera, non? Aquí en Santiago, pois temos algún exemplo con aqueles segways que había na San 23, etcétera. Bueno, por alguna razón a xente encanta ller esos artefactos, non? Bueno, pois isto é transporte, é unha actividade de transporte que hai que gestionar os destinos urbanos e que non é fácil, non? E logo estamos sempre no eterno dilema, non? Que facemos, non? Nunha cidade que ten cada vez máis turistas, que facemos? Damos prioridade á planificación para os turistas ou para os cidadáns? Porque, claro, a veces hai que tomar decisións e isto pode ser un problema, non? E aí o deixo, non? O ideal sería tomar decisións que contentasen a todo o mundo, pero non sempre é fácil, non? Nomeadamente porque Santiago ten un problema, e é que ten unha chegada cada vez maior de peregrinos camiñando en bicicleta, e isto está empezando bueno, eu creo que moita xente está empezando a percibir como un problema non só de Santiago, sino de moitos destinos. O exceso de turismo ou o overturismo é algo co que temos que lidiar, non? Entón, o problema das cidades é o que se decía antes, o que decía Fidel. Son lugares moi complexos onde hai que tomar decisións, e esas decisións, o que arreglamos por un lado, podemos desvestir un santo para vestir outro, non? Entón, sí, o mellor facemos algo que pode ser moi bo para os turistas, pero para os vecinos non tanto, e viceversa, non? E, por lo tanto, é un escenario moi complexo no que estamos, non? E, sobre todo, tendo en conta que a propia mobilidade é unha característica fundamental do turismo de peregrinación, que é o que define a Santiago, non? Bueno, un dos que definen a Santiago, non? E aquí o deixo para empezar. Gracias, Miguel. Bueno, antes de nada, porque ese aquí o deixo para empezar, dá para seguir, continuar. Antes de nada, agradecer a invitación ao Grupo Galabra, a invitación e, sobre todo, agradecer o gran traballo que fixeron, todas estas mesas de debate e este espacio de reflexión, que é moi difícil atopalo e que creo que quedando grabado e visible para próximos estudios, para as seguintes reflexións, creo que vai ser moi interesante, porque creo que na maioría dos días das accións políticas falta ese proceso de reflexión, e creo que un análisis como este, na que se teñen datos de 2015 actualizados no 18 e que, tal e como xa falamos alguna vez, deberían de ser, bueno, pois o punto de arranque dun futuro observatorio turístico na cidade, non? Que nos poda decir, bueno, pois está moi ben como veíamos o fenómeno turístico no 2015, como vemos no 18, como veremos e tamén como nos ven. Creo que toda esa interacción é moi importante. Entón, gracias por ternos convidado, e creo que estar nunha mesa así de ben acompañado despois de tantos espazos a compartir con algún dos que nos acompañamos, bueno, pues realmente pode facer a reflexión máis rica. Dicía que non iba a entrar, pero creo que sí, xa vou aproveitar o PEC, porque transporte mobiliario eu creo que evidentemente si é necesario ese cambio, ¿no? Antes parecía que vivíamos nun mundo no que o transporte, bueno, pues era un transporte motorizado, o coche era un símbolo de estatus. Creo que cambiou a mobiliario, que quere decir que cada un se move como pode, andando en bicicleta, transporte público, vehículo propio, ¿no? Entón ese cambio, por fortuna, ¿no? Na sociedade na que estamos, produciuse porque tamén se produce esa perda de valor que antes era único do transporte motorizado e agora se valora noutro tipo de transportes, por lo tanto, creo que está ben. Falabas ti de movernos cada vez menos en tren, falabas ti antes de movernos cada vez menos en tren, en avión, bueno, creo que o que sí sería moi interesante é movernos cada vez máis andando, ¿no? E que creo que na corta relación, na cercanía das relacións, é onde máis enriquecemos as nosas vivencias. Falabas un pouco máis de proximidade e por aí. E como se perdín a mitad do tempo, por rápido. Creo que cando falamos de mobilidade, unha nova regulación da mobilidade, unha concepción da mobilidade, o que nos ten que servir é para recuperar precisamente ese espazo para os cidadáns, para eliminar o vehículo privado, para que as rúas sigan sendo un espazo de convivencia, ese espazo no que se multiplican as relacións de proximidade
proximidade, as relacións entre as persoas, no comercio de proximidade, bueno, pois realmente onde gana a riqueza a nosa vida, olvidándose aquel modelo de sociedade que tanto vimos nas películas americanas, que tamén tuvo aquí a súa posición a través de un urbanismo no que primaba a zonificación con áreas residenciales, áreas industriales, e que, bueno, que entendemos que está claramente superado pola cidade na que se mezcla a diversidade de usos, na que debe de haber unha concentración dos usos para poder mellorar esas relacións e poder mellorar a calidad de vida. Cando falamos aquí, na nosa cidade, en concreto, nesta cidade, na que o turismo vai ser algo que non é que este ahora, senón que vai estar con unha progresión exponencial ao longo do tempo, ten que servirnos para saber cales son as medidas que temos que tomar precisamente para abordar a transformación da nosa cidade. Estaba aquí outro día o Deán, decía que esperemos que dentro de pouco, dentro de 20 anos, iba a haber 20 millóns de chinos visitando a nosa cidade. Bueno, o movimento turístico é algo que eu creo que nesta cidade é exponencial, o crecemento, e, por tanto, vai ser imprescindible a regulación dos usos da cidade. Temos que ter moi claro que se regulación de usos perderemos a cidade que queremos, e eu creo que aí é onde temos que escoller se queremos unha cidade para os turistas ou queremos que esta siga sendo unha cidade na que prime a habitabilidade, que prime que siga habendo residentes e que sexa ese precisamente un dos motivos da súa riqueza. Non debemos de ser unha cidade patrimonio da humanidade na que únicamente se prima os seus monumentos, sino que cando é un dos primeiros cascos urbanos que é declarado Patrimonio da Humanidade como tal, que era un dos cascos históricos máis habitados e que na súa riqueza se reconocía así na declaración da UNESCO. Falaba outro día nunha destas mesas, non recordo exactamente quen, e dicía que a declaración de Patrimonio da Humanidade é hasta certo punto unha pequena expropiación que nos fai a humanidade aos composteláns. Temos que ceder parte dese uso para beneficio de toda a cidade. Pero o que temos que ter moi claro é que é unha parte e que temos que regular esa expropiación e que temos que controlar esa expropiación. Por lo tanto, temos que ter moi claro que o fundamental é a vitalidade da cidade. Nestes anos, na cidade histórica, había unha reflexión moi clara que o resultado agora, 4 anos despois, vai parecer o contrario. Eu sempre tive claro, prefiro unha casa chea de cables na cidade histórica, prefiro que as nosas rúas estén cheas de cables e con habitantes, que non que sexan un decorado perfecto, sin cables de fibra, sin cables de servicios para os cidadáns, e que eso faga que os cidadáns marchen. Teño moi claro, 4 anos despois non houve resultado, non sei acadamos os resultados, pero teño moi claro que o importante é a habitabilidade, e me dá igual se os turistas se ven un pouco máis feo ou menos feo, pero o importante é que siga vivindo xente, porque se deixara de vivir xente sería outra cidade a que se estarían visitando, a que nós, como composteláns, nunca debemos de renunciar. A partir de aí, pois, hai algúns retos que son fundamentais para o futuro. O turismo está generando un gran tráfico de mercancías dentro da cidade, de servicios, que ao final acaban afeando esa percepción para os propios turistas, e hai que regular poniendo horarios, buscando alternativas que a hostelería reace de introducir. Bueno, hai programas ahora dentro do Smartiago, había un proxecto para introducir reparto de mercancías a través de vehículos eléctricos, bueno, algo que está aí sobre a mesa, ¿no? Que os beneficiarios do turismo, a hostelería, genera un problema co reparto de mercancías en concreto, ¿no? O comercio. Hai outro tema que é o control dos accesos para os residentes. Si temos claro que hai que manter a vitalidade, hai que favorecer que a xente que ten nenos, que ten persoas maiores, poda acceder á cidade. E despois hai, non quero extenderme moito, pero simplificando que tamén hai un programa dentro do Smartiago para poder controlar e xestionar, e despois algo que eu creo que é moi importante, que é como controlamos os fluxos turísticos, tamén os permis. Sempre falamos da necesidade de desestacionalizar, descentralizar, básicamente, para evitar esa presión tan intensa no centro, e de diversificar. Bueno, pois temos falado algunha vez con Elías en concreto de como se moven os turistas, por que seguimos tendo esa barreira que a Praza de Galicia sembra para poder expandir, diversificar, que a xente se mova, que esos fluxos peoniles se podan ampliar. Bueno, pois todo eso o poderemos resolver o día que teñamos resolta a mobilidade e impidamos
que cheguen tantos vehículos e que a arteria principal de movimento da nosa cidade siga estando dentro da Praza de Galicia. Cando o plan de mobilidade nos permita reducir o número de vehículos que entran a Praza de Galicia, dirse da cerca e xanta, poderemos facer que os fluxos turísticos de Onive se estendan cara á cidade nova dunha forma natural e moito máis sencilla. Por lo tanto, a mobilidade é o gran reto da cidade para permitir precisamente manter a habitabilidade e recuperar máis espacio para os aveciñanza e tamén para os campesinos. Perdón por... Nada, gracias, Jorge. Tocaches aí casi todos os puntos que tiño apuntados por aquí. Iago, cando queres. Vale, que chamar isto máis? Bueno, eu vou necesariamente incidir en alguma cousa que se mencionou, que mencionaron Miguel ou Jorge. É evidente que Santiago é un caso de éxito en certas cuestións, é unha cidade exitosa no relativo á preservación do patrimonio construído, sobre todo patrimonio material. O centro histórico de Santiago está en mellor estado que outras cidades parecidas galegas. É tamén un éxito claro e recoñecido na creación, no deseño, creación dunha infraestructura verde que esteña integrada, accesible, utilizable na vida diaria, con parques, con xardíns, con paseos, que ademais continúa estendéndose, continúa ampliándose, pero tamén ten desafíos, algúns xa se foron mencionando, que, nos próximos 4 anos teredes que afrontar. Eu quería concretamente destacar dous. Evidentemente, se mencionou a mobilidade coa accesibilidade, Santiago medrou mal, como moitas outras cidades medrou mal, medrou fora da cidade e medrou fora do concello. A cidade medrou incluso fora do concello de Santiago por varias razóns, por cuestións de dinámicas inmobiliarias da época, por decisións de planeamento que se tomaron no seu día tamén, e tamén por decisións ou gustos ou preferencias de estilo de vida que se daban nunha época que igual hoxe non son exactamente así, da vida suburbana, que se deron aquí en outros sitios. Pero o caso é que Santiago medrou mal, e iso significa que cada día entran, que se mencionaba antes, entran na cidade moitos coches, moitos deles ocupados por unha única persoa, que causa un problema. A estrutura da cidade é complicado que cambie, incluso os barrios que se crearon novos dentro da cidade son pouco densos, Fontiñas ou a zona do sur é pouco densa, ten unha sección de rúa moi horizontal, ten un viario moi ancho, ten uns edificios relativamente baixos, o cal o uso do espacio que se fixo incluso dentro da cidade foi pouco eficiente dentro do punto de vista da densidade, e iso, hai que xestionarlo, se mencionando, supoño que o falaremos, dentro do punto de vista da mobilidade. Nestes últimos 4 anos deronse algúns pasos, creo que pequenos, na cuestión da bicicleta. Eu son usuario da bicicleta, utilizo para moverme como medio de transporte, pero Santiago segue sen apostar pola creación dun carril bici, por exemplo. Tomáronse medidas de reducción do tráfico, de prioridade para as bicicletas na zona do ensancho, onde efectivamente o ancho de rúa fai difícil facer un carril bici, plataformas de espera nos semáforos, que son útiles para visibilizar, ainda que son difíciles de utilizar se non queda xusto detrás dun coche ou despois de dos coches, porque os movimentos laterais poden ser perigosos, pero hai moita xente que non utiliza a bicicleta entre os coches, porque lle dá medo ir en bicicleta entre os coches. Eu coñezo persoas que viviron en Barcelona varios anos, en Barcelona utilizaban bicicletas e non hacía un tráfico moi complicado porque tiñan carril bici, e aquí non a usan porque non ten carril bici. Por tanto, eu espero que nos próximos anos se faigan carrils bici en Santiago para os que somos usuarios deste medio de transporte. Moitos deles que non temos nin coche. E por último, o segundo desafío que creo que temos que afrontar é o tema da función residencial. A función residencial na cidade histórica está cada vez máis desaparecida. A día de hoxe hai 731 pisos turísticos anunciados en Airbnb e HomeAway, o 91% deles en Airbnb, malia estaren prohibidos. Hai 2 anos, realmente a aprobación definitiva foi en novembro de 2018, prohibiuse o uso turístico no ámbito da cidade histórica, e ainda así hoxe hai 731 pisos turísticos. En agosto do ano pasado había máis de 1000. Deses, o 71% son pisos enteiros, dan un ingreso mensual medio de 1.156 euros ao mes, que no Grau chegan a 1.600 e pico, e que, por tanto, fai que alugar un piso
a un inquilino durante todo o ano seña moito menos beneficioso que poñelo en Airbnb, non? E, por tanto, agora que contamos, afortunadamente, cun plenamente que foi modificado e que proíbe este uso, agora haberá que sancionar as persoas que ilegalmente poñan os seus pisos, moitos deles supoño que rehabilitados con axudas públicas do consorcio, nesta actividade, non? Bueno, seguiremos falando, porque seguro que xa me pasei un minuto. O que ten falar de último é que moitas das inquedanzas que aquí salen, pois xa non toca, non? Porque senón, pois, volver a incidir. Si dar as gracias, neste caso, ao Grupo Galabra, levei unha sorpresa pois agradable ver aquí a Marisa, que foi compañeira miña no Concello, agradecer a Elías, por suposto, para mí é unha honra por estar aquí a compartir esta mesa pois, con estes expertos, non? Eu son novo nesto, levo 2 días que incorporado nesta área. Aquí meu compañero Duarte leva 4 anos traballando duramente en este tema de mobilidade pola cidade. Eu quero facer pois miñas pequeñas reflexións, non? Eu son de Santiago, teño 50 anos, son de terceira generación desta cidade, o cal hai pouca xente en sí que reside en Santiago que así. Miña boa é de Conso, miña nai igual, non? Entón, pois a transformación da cidade que eu vivín realmente foi evidente, non? Certas zonas da cidade, como pode ser a zona de Vite, a transformación foi enorme, non? Esas zonas, cando tiña 12, 13 anos, casi non se podía pasar por ali. Lembro a zona onde eu residía, a zona das Trompas, pois idem, aí non se podía pasar. Sin embargo, agora é un luxo pois pasar polas Trompas con toda esa vaguada de Belvís que hai, non? Santiago en sí se configurou por a parte de que aquí se está falando de que sí que hai zonas como en Sanche que foi mal feito, mal concebido, pero sin embargo estáse configurando como unha zona realmente para vivir, para disfrutala, non? E para gozar dela. Eso é unha realidade, non? Senón, pois, toda esa xente que está vendo non só os turistas, senón esta xente que vou vir a estudar aquí, tantos son que realmente pois están a residir e disfrutar pois desa cidade, non? Non deixa de ser unha cidade que ten grandes superficies verdes. Penso que debe ser das cidades de Europa que máis superficie verde por metro cuadrado de habitante poida ter, non? Temos ese caso histórico, patrimonio da humanidade, que realmente sí que pode ser que temos que donar ese patrimonio, como decía antes Jorge, realmente pois en certas cousas pois está aí, pero é unha realidade. E temos tamén un gran rural, porque non nos temos que esquecer de moitas parroquias pois que ten Santiago, ese rural con grandes tesoiros por descubrir. É unha realidade, non? Ainda así, pois, nos quedan pois moitas barreiras, ainda que aspectos por mellorar, non? Non hai esa continuidade na cidade histórico en Sanche. Temos aí sempre a Plaza de Galicia, que en sí é un pecado pois, que temos todos aí como penitencia para ver como podemos arranxar, non? Outras barreiras que podemos ter entre o ensanche e distintos barrios da cidade, non me lembro que pode ser tamén que é unha realidade, como pode ser a rúa de Romero Bonallo, tamén nos separa, entre comillas, dese barrio emblemático de Conxo. A Avenida de Lugo, que en sí pois, está a separar tamén esa outra barreira do outro espacio verde bonito como é a zona de Brañas de Sar, non? E, por último, tamén o periférico, non? Que en sí pois, está separando o que é a propia cidade pois, dese rural, non? A parte destas barreiras, tamén podemos decir pois, que hai outra serie de barreiras entre as distintas zonas verdes que realmente pois, non hai esa continuidade, que sí que se fixo traballo nestes 4 últimos anos con esas sendas que se fixeron e realmente pois, hai que darlle pois, esa continuidade, non? Romper estes muros, estas barreiras, pois, ten que ser destos retos pois, que me comentaba aquí para estes vindeiros 4 anos, non? Para nós, unhas medidas que queremos xa pois, empezar a traballar e darle unha prioridade en políticas de mobilidade, pois ten que ser, e nós englobamos pois, en 3 eixos, non? A priorización do uso pronil, a incorporación progresiva da bicicleta como
como falabas, non? E por último, pois o transporte urbano, non? Despois, eso, máis adiante, pois seguiremos falando por estes tres eixos en sí que temos e profundizaremos máis neles para ver se estas medidas un poquinho pois, que temos aquí pois, realmente pagan a pena para ese desenvolvemento en mobilidade na cidade. Ben, gracias, Gonzalo. Eu tiño, se vos digo, algunhas cousas aquí anotadas para ir máis ou menos ir provocando un pouco o debate que non creo que faga falta porque máis ou menos aseligan moitas das cousas que eu teño aquí apuntadas. Incluso vos digo que as mellores cousas que eu vou comentar están un pouco sesgadas hacia a parte, digamos, do turismo, ou se queredes da economía, e vos se queredes dadelle, digamos, o impulso ou acercadvos, digamos, a outra visión máis da mobilidade ou do urbanismo, non? Bueno, o que está claro é que hoxe en día vivimos, digamos, no que se chama o século urbano. É dicir, por exemplo, en España, no Estado español, o 80% da poboación xa vive nas cidades. Estas cidades, ademais, están recibindo cada día un número crecente de visitantes. É dicir, neste sentido, ademais, hai que dicir que o turismo nas cidades medrou incluso moito máis rápido que o que o fixo o turismo en xeral. E ademais parece que hai unha preferencia por aquelas cidades de un tamaño a mellor parecido á nosa, donde hai un trato máis humano, digamos, como dice tamén un pouco Jorge, entre o turista, digamos, e o residente. Está claro tamén que o turismo xera impactos positivos, digamos, nos destinos, en forma de ingresos, en forma de empregos, pero tamén xera, digamos, impactos negativos, en forma de ruidos, de congestión, e aquí tamén se apuntaba o incremento dos prezos do aluguer da vivenda, por exemplo, non? Se facemos un simple indicador, digamos, de intensidade turística, considerando tan só as pernotacións por habitante en establecementos hoteleiros regrados, Santiago ocupa a quinta posición dentro dos puntos turísticos españoles, é dicir, por detrás de municipios como Granada, pero por diante de outros como Toledo ou Salamanca. Na propia investigación do grupo Galabra, que, por certo, hai que dicir que é unha investigación moi robusta dende o punto de vista da súa significación estadística. Así, a modo de exemplo, teño que notar que fixeron máis de 2000 cuestionarios a visitantes, máis de 900 a residentes e máis de 400 a comerciantes. Pois ben, neste estudio evidenciase que, en xeral, na cidade parece que hai unha visión positiva do turismo. Eu tamén teño dirixido os traballos de fin de máster de un estudiante que analizou isto e hai unha percepción que vai nese sentido. Pero, digamos, hai como un toque de atención, digamos, xa hai algúns toques de atención. O Grupo Galabra, no seu estudo, poñía, digamos, en evidencia que había variacións dependendo da zona de residencia dos entrevistados. Eles sinalaban como tres zonas, a Rúa de San Pedro, Santa Marta, Choupana e Zona Bella, donde xa se empeza, digamos, a percibir un impacto negativo do turismo nos modos de vida, digamos, dos residentes, e incluso os residentes, digamos, destas zonas xa preferirían outro tipo de turismo. Vale? Por tanto, feita esta pequena introducción, eu que un pouco lanzo así, ainda que a mellor algunhas cousas xa se foron, digamos, apuntando, e, digamos, que habería que facer ou que papel podría xogar a mobilidade, o urbanismo para cambiar esta percepción ou incluso, tamén como apuntaba Jorge, incluso para o que está claro que en Santiago tampouco o turismo se reparte de xeito homoxéneo, digamos, dentro da cidade. Digamos, hai uns espacios que non se están beneficiando, por dicirlo así, ou que os turistas tampouco visitan e tampouco teñen a posibilidade de interrelacionarse con esos residentes. Entonces, a miña pregunta un pouco é se habería que replantexar o tema da mobilidade urbana en Santiago, que se podería facer para redistribuir ese turismo dentro da cidade e evitar, digamos, que en determinadas zonas se empece a sentir, digamos, esa percepción un tanto negativa do turismo no que é a habitabilidade urbana. Bueno, claro, isto todo é como lograr a cuadratura do círculo, non? Porque se eu tivese respostas, eu ou calquera, a todo isto seríamos, non sei, Nostradamus, non sei como decirlo, porque
Claro, é que o problema principal que eu, ao meu entender, teño unha cidade histórica é lograr conciliar a tradición con a modernidade. Eu vivo no barrio de San Pedro, non vivo na rúa de San Pedro, vivo na rúa dos Lagartos, que é unha rúa que está ao lado, pero non é a rúa de San Pedro. Podo falar porque día a día vexo o que hai, e o que vexo é que é complicado xestionar todo isto, é complicado porque, vamos a ver, hai moitos peregrinos, hai moitos turistas, hai ter en conta que entra o camiño francés, pero tamén o primitivo e o norte, son tres camiños que conversen e que chegan a Santiago polo mismo itinerario. Claro, esta xente ten que entrar, porque eso vai ir máis, desde que Paulo Coelho escribiu e algún outro máis, César Notebún e Heidegger e toda esta xente, isto está fora de control, é dicir, a mí fai moita gracia porque realmente, claro, é dicir, eu entendo que a xente faga o Camiño de Santiago por moitas motivacións, pero realmente, como vivo ali e o vexo todos os días, reflexiono moito sobre isto, porque claro, ao ser veciño do barrio acabas reflexionando moitísimo, e ves a xente moi maior, xente moi cascada, que fan un esforzo sobrehumano, que van cargando con 20 kilos, pero realmente esta xente non estaría mellor noutro sitio, claro, pero a pesar de eso siguen o facendo, entón, se ti observas eso, daste conta que eso vai ir a máis porque sí, porque é unha tendencia, xa non intento explicar por qué, sino que digo que vai ir a máis, vale, e se vai ir a máis, estamos observando como na Rúa dos Concheros aumentaron os albergues, están cerrando comercios, están abrindo albergues, están abrindo hotéis, están abrindo ben. Eso é moi complicado parar, Podese parar, claro, pero como? Pues, os responsables políticos eso teñen fórmulas, pero tampouco son fáciles, Está o recinto do plan especial, aí sí que se fixeron as cosas ben cos pisos turísticos, eu creo, con esa reforma do bueno, pues o feito de que dixo Iago que non se poden abrir máis pisos turísticos nun recinto determinado porque eso era unha situación de emerxencia e había que protexelo, fíxose, pero claro, quen lle pon rascado no gato porque os pisos turísticos hai moitos ilegais, tamén o comentou Iago, e hai un registro da Xunta, efectivamente, pero ese registro da Xunta de pisos turísticos é un brindis ao sol, estar aí non significa nada. Para inspeccionar todo isto, deberíamos ter máis prazas de inspectores, seguramente, e non as temos, non sei se me podedes corregir logo se me equivoco, E logo están os veciños que se lles ponemos as cousas difíciles, se van cerrando os comercios e se encima non poden camiñar, pois vanse queixar. E os veciños, e aquí onde eu teño que facer autocrítica, temos que empezar a pensar que non podemos ir en coche a todas partes, porque ti falas cos veciños e se che quitan a plaza de aparcamento parece que se acaba o mundo, se che quitan se humaniza unha rúa tamén parece que se acaba o mundo e non debe ser así, non debe ser así, todos temos que poñer a nosa parte, a Santiago non van a deixar de vir peregrinos, van a vir máis, cada vez máis, ainda que non se promocione, isto é algo que é como a bola esa da película de Indiana Jones, xa roda e arrastra todo o seu paso, entonces eu creo que os veciños tamén temos que empezar a pensar que hai que humanizar a cidade e temos que xenerar entre nós un clima favorable a isto para que logo os políticos que veñan detrás sintan que hai un apoio na xente e que a xente está a favor de acabar con este caos de coches, porque efectivamente a Virse da Cepa e a Praza Galicia son cousas que hoxe en día non se poden entender nunha cidade e menos nunha cidade como Santiago, hoxe mesmo hai un artigo na Voz de Galicia, edición Santiago, que fala desto, un arquitecto. Con todo isto que quero decir, pues que non é nada fácil, pero claro, hai que intentalo. Eu o que faría sería intentar concienciar a xente, facer campañas, explicarles aos veciños a necesidade de un cambio de modelo de cidade. Creo que isto é fundamental. Os peregrinos non vamos a poder desviarlos, non vamos a poder poñer un filtro, non? Van a vir, están aí, van vir. Claro, logo se na Rúa de San Pedro non se pode ir en bici e a xente ven en bici e pasa de todo e casi atropellan a xente, habrá que poner un policía e que multe a xente, porque evidentemente o problema é, claro, que non é que veña un ou dous, é que veñen 500 e baixan, cando hai dous ou tres sinais de prohibir en bicicleta, obrigan a desmontar os peregrinos, os cicloperegrinos, pero os peregrinos non fan caso, baixan a Rúa de San Pedro a toda velocidade e xa houve atropelos, entón habrá que poñer alguén que poña multas.
e se a xente non entende polas boas, terá que entender polas malas, non? É dicir, a veces tamén somos moi permisivos e o buenismo ten un límite tamén, non? É dicir, a xente non pode facer o que lle dé a gana, non? O que non se pode permitir é que un exército de ciclistas arrase con todo por aí, non? Cando está expresamente prohibido, non? Porque nesa rúa vive xente tamén. E a dirección contraria. E a dirección contraria, non? Entón, eu entendo, sí, primeiro temos que ser conciliadores, vale, pero se a xente non o cumple, haberá que actuar, non? Actuar poñendo multas, tampouco se trata de facer nada máis, simplemente, pues, un guardia que pague aos ciclistas e diga, mire, por aquí non se pode ir bicicleta, esa é a punto. E logo tamén, con este debate da petrolización, isto é un tema que eu teño, xa vou terminando, que me estou enrollando. Creo que hai unha posición moi, como se dice, maniquea, ¿no? Dualista, ¿no? Hai unha tendencia a todo ou nada. E as cousas non funcionan así na vida. Na vida rara vez é branco ou negro, ¿no? A vida son matices. Entón, que é o que eu creo que se pode facer? Bueno, pues non se trata de petrolizar as bravas así, ¿no? Pues podemos empezar petrolizando unha parte do ano, ou uns días da semana, ou unhas horas ao día, ¿no? Primeiro ir vendo, a ver que pasa, e xa está, pouco a pouco, ¿no? É dicir, non é o mismo, porque non é o mismo un luns de febreiro ás 8 da mañá que o 25 de xullo ás 12 do mediodía, porque non é o mismo, ¿no? E non é o mismo agosto que marzo ou novembro, non é o mismo un laborable que un festivo, ¿no? Cada momento, cada día, cada lugar ten que ter as súas políticas. Isto non é dicir, non, pues de repente peatonalizamos. É moi fácil, dicir, vou a poner unha reserva aquí, non? Eu creo que xestionar implica pois ter en conta as características das partes da cidade, das necesidades de carga e descarga, que son un tema moi grave. Na Rúa de San Pedro, por exemplo, pues, os vehículos teñen que cargar e descargar para os restaurantes que hai. Claro, podemos poñernos exquisitos e decir, no, é que a partir da 11:30 aquí non entra ninguén. Vale, pues dentro de pouco cerrarán os restaurantes e teremos pisos turísticos, non? Claro. Isto implica que hai que ser, pues eso, tolerantes e intentar entender que isto é como unha especie de, non sei, como de un xogo de fichas de dominó. Se movemos unha ficha, vai a caer todo o dominó, non? E non é fácil, hai moitas cidades onde se fixeron políticas de petrolización así a lo bestia e fracasaron, non? Por tanto, eu non falo de petrolizar, por exemplo, falo de xestionar a mobilidade, falo de humanizar, falo de consultar os vecinos e, sobre todo, facer pedagogía coa xente, non? Porque a xente o que quere todo o mundo é ter o coche na porta de casa e ir coche e que o bus lle deixe na porta de casa e oiga, non funciona así o mundo. Se nos imos a Madrid, a veces temos que andar 20 minutos para ir a unha parada de bus ou unha boca de metro e non pasa nada, non? A ver, isto non é Madrid, non necesitamos chegar a esos extremos, pero temos que entender que hai algo, e os que estamos aquí na sala todos o comprendemos e evidentemente todos estamos de acordo, supoño que hai algo que é o ben común. Entón, a xente terá que empezar a entender que hai que sacrificarse, porque non podemos seguir respirando este aire que respiramos. A veces, de verdade, é que é unha cousa tremenda, non? Pensade, por exemplo, na Praza Galicia, non? Eu creo que hai que cambiar o modelo, pero eso empeza por a concienciación da ciudadanía e a continuación, cando a ciudadanía está, eu creo, mentalizada de cando se pode actuar. Tamén hai o modelo de Pontevedra, onde se fixo un despotismo ilustrado e se tirou para adiante, pero claro, eso se te sabe ben, está moi ben, agora se te sabe mal, é un desastre, non? Entón, non sei, é moi complexo, En Boiro, coñezo o caso da señora esta que ten a administración de lotería na Rúa Peonil, non? Chegou a encadenarse ali, chegou a ir a Madrid ao Parlamento, non queremos calle peatonal, déjenos vivir, non sei que, bueno, saliu en todos os medios de comunicación. Hoxe en día, se ides a Boiro e vedes a Rúa Peonil, é unha maravilla, e hai un comercio extraordinario, hai moita xente pasando, a xente sempre se queixa, sempre protesta de entrada, non? Pero haberá que facer pedagogía e atrevernos a ir un pouco máis alá, non? Eu creo que será polo ben de todos. Porque o turismo non vai ir a menos, é dicir, vai ir a máis, temos que mentalizarnos. Isto é como unha especie de, pues eso, como de moda, porque eu creo que agora xa entramos nunha fase de moda, non? Vendo como é o Camiño de Santiago, eu dubido que a xente o faga por espiritualidade, non? Non, agora isto xa é unha moda, é viral. Entón, como estamos na época da viralidade, pues vemos todo tipo de frikis que veñen en grupos de 200 personas cantando con bandeiras do Sagrado Corazón de Jesús e non sei que,
bueno, cada un ven coa súa, outros con bandeira pirata, outros con... cada un ven coa que lle dá a gana. Entón, entramos nesta fase, non? E que en esta fase temos que ter claro que eso non vai ir a menos, vai ir a máis, non? Por lo tanto, hai que aprender a xestionar eso. Bueno, Se nos va. son moitas cousas. Falaba, pero a pregunta básica era como afecta, non, o turismo na cidade, non? E eu creo que aí hai unha cousa moi clara. A rentabilidade económica do turismo é moito máis elevada que a rentabilidade dun comercio tradicional nunha cidade habitual ou a rentabilidade dunha vivenda para ser uso residencial. Eso está claro. Si deixamos todo en mans da regulación do mercado, teremos en 10 anos únicamente unha cidade para os turistas, baleira, sin residentes. Eso está claro. Nos chegamos ao goberno e tivemos claro. Punto primeiro, suspensión do uso turístico hoteleiro. Por qué? Porque era o que había en aquel momento unha especulación cos edificios de vivendas que había que parar. Porque todos eran casas perfectas para hotelitos con encanto. 1 millón de euros para arriba todas. Daba igual, preguntase por lo que preguntase. Bueno, primeira medida. Segunda, aparecen os pisos turísticos. Pues a regulación é prohibir o uso turístico e prohibición de pisos turísticos. Cal é aí o problema? Que a competencia de xestión do uso turístico é unha competencia autonómica. O Concello non pode controlar ese uso máis que a través das ferramentas de disciplina urbanística. Ferramentas moi lentas que o que priman é a reposición da legalidade. Abrimos expedientes con reposición da legalidade, 3 meses para legalizar, para cesar o uso, non temos capacidade para meter a multa hasta despois dun ano. Sin embargo, chegaría a Xunta e faría unha inspección uso turístico en sitio onde non pode ter, multa de 3.000 euros inmediatamente, reincidente 9.000. Así se fai en Barcelona e en outras comunidades. Aquí está facendo a Xunta unha legislación das súas funcións, chegou a admitir as inscripcións a pesar de que o planeamento impedía, dunha forma totalmente arbitraria e a pesar de intentar consensuar e ter reunións con eles. Está o tema no xulgado, naturalmente, pero o Concello non ten capacidade para aumentar a súa capacidade inspectora. Eu creo que durante 3 veces ou 4 veces lle fun chorando do departamento de persoal: necesitamos novo persoal para controlar os usos. Eso é un problema estructural e eso a Lei Montoro nos impide aumentar persoal. Por lo tanto, ainda que quisemos aumentar persoal para controlar os pisos, non foi posible. Co cal, a capacidade de abrir pisos según a Xunta na cidade histórica son 400, que están irregulares. Abrimos expediente a 6, 7, 8. Claro, tamén é certo que os nosos inspectores turísticos é un policía que chega, chama o timbre de luns a venres, nunca sábados e domingos a hora que ten que ir. Co cal, queríamos crear un corpo específico para eso e creo que é unha das asignaturas que habrá que ver como facelo. Primeiro, negociar que asunta as competencias e segundo, crear un corpo específico. Claro, chama un policía de luns a venres a non viene nunca. Entón, abrimos moitos expedientes, visitamos moito e ao final Eso me recorda as oficinas de turismo que estaban atendidos por funcionarios de Luz Abel. Exacto, e a fin de semana ninguén. Bueno, quero decir que ese é un debe, pero bueno, realmente a competencia é da Xunta. A Xunta sería a que tiña que exercer. Si está claro que hai capacidade, porque moitas veces pensamos que a Comunidade Económica Europea, o mercado común, bueno, pois que é o paradigma da liberalización. Non, hai unha sentencia do ano 2018 do Tribunal Superior de Justicia Europeo na que di exactamente nun comercio nunha cidade belga, creo que é holandesa, que o negocio de zapaterías que estaba establecido originariamente no centro da cidade, bueno, pois que limitaron que se pudieran abrir zapaterías nesta radio para proteger os do centro da cidade. Bueno, pois o Tribunal Superior de Justicia Europeo favoreceu, deu a razón ao Concello en canto a limitación dos usos. Ben, é unha ferramenta que estamos querendo ou que queríamos utilizar en Santiago, pero que parte da necesidade de un estudio claro e realmente de toda a cidade con todos os usos, tanto de vivendas, de hostelería como de comercio, para poder regular. Pero sí é posible regular. Se non regulamos, o mercado levará todo para o turismo. Non hai volta atrás. Por tanto, imprescindible regular. E despois falaches de algunhas cousas que creo que hai que decir. Claro, aquí se intentou facer a penalización máis nun sentido de pacificación, de acordo cas asociacións veciñais. Por exemplo, en San Pedro, para mí siguen pasando demasiados vehículos porque o
as asociacións de veciños pediron que os 4.000 veciños que teñen coche ali que queren seguir pasando. Bueno, eu creo que hai que ir a un modelo de restringir. Creo que o mellor é ir da man da veciñanza. Se vas contra a veciñanza non avanzarás. O noso modelo nese primeiro paso é, vale, os 4.000 residentes pasan. Bueno, haberá que ir buscando formas para que se vaya reducindo o paso. En San Francisco, algo similar. Eliminar aquilo era un caos todos os días e unha peligrosidade. E aí sí que lle mando un mensaje a Gonzalo, a ver se lo consigue. Eu era partidario de San Francisco facer unha penalización a carta, o sea, a certas horas de día, por a noite, por exemplo, porque non van pasar coches por a noite, non hai ningún problema, de día, en certos horarios especificamente ou en certas temporadas, poder facer. A policía non é partidaria de facer penalizacións a carta, por así decirlo, buscando esas formas. Bueno, buscamos unha forma que creo que polo menos permite reducir o número de vehículos. En San Pedro se multa, en San Francisco creo que non, e tampouco é necesario, porque o importante é reducir o número de vehículos e que os que pasan se sean conscientes de que non están no seu territorio, que o territorio das persoas e, por lo tanto, pasen despacio e pasen respetando. E despois, co que decían con respecto ás bicicletas, esta cidade no diseño do tráfico bueno, pois houve unha decisión no seu momento que ven daqueles tempos no que o coche era a prioridade. As vías de entrada á cidade histórica son as grandes, as anchas, para que entren moitos coches. E o primeiro de Donallo, de Orrio, especificamente. E as vías de saída eran as estreitas, as pequenas. Bueno, así quedou San Pedro, que hai que recordar que en algún momento tuvo doble dirección, ainda que parezca difícil verlo, tuvo doble dirección. Bueno, pois que debería haber quedado posiblemente de entrada, igual que Castrón Douro, e eu creo que o problema que ten San Pedro é posiblemente que aquelas rúas que son camiño de Santiago de entrada á cidade, eu creo que no novo plan de mobilidade así está reflexado, bueno, así está reflexado no prego do que había, así estaba reflexado no prego do que había, que se fixera un estudio para intentar que aquelas vías que eran de entrada do camiño volvan a recuperar, en caso de ser dun único sentido, ese camiño de entrada, porque igual San Pedro todo cambia se faz entrada e limitas os coches e solo bicicletas e persoas, e as bicicletas por este carreiriño aquí marcado e señalizado, que non mantén o coche de frente. Quero dicir que na vida as decisións, o sea, as solucións a veces son complexas, pero hai que asumirlas e abordarlas, eso sí, sempre despois dun estudio dun plan de mobilidade claro que aborde cales son os problemas. Os problemas son sacar os coches do centro da cidade, da Praza de Galicia, ver cales son teñen que ser as direccións, entón, en vez de ter ocurrencias os políticos e opinar, dicir, pagamos un plan de mobilidade serio, ben feito, e a partir de aí decidimos. Claro, eu mo digo, e o plan de mobilidade quedou no que son das licitacións pendientes, despois de 3 anos sin facer, pero bueno, o objetivo estaba claro, con un plan específico de director de bicicleta, porque creo que hai que apostar polo bicicleta como medio de transporte, pero creo que hai unha fórmula que é regular e temos que ser políticos para regular despois dos estudios necesarios, pero regular. Bueno, si plans fanse moito sempre en todas partes, despois medidas sempre son moitas menos, non? Plans estratégicos, plans de todo últimamente, bueno, as consultoras fanse doutra. Eu creo que efectivamente hai que regular, e a regulación pasa polo planeamento, porque durante nestes últimos anos en Europa e en Estados Unidos, en Norteamérica, sempre que se tentou actuar, por exemplo, sobre temas de patentes turísticos e demais, dende a vía do planeamento, no? da designación de usos, esas normas resistiron moito máis contra recursos interpostos por tema de competencia e demais. O sea que o planeamento sempre atribuíu usos e, por tanto, é facilmente justificable que o planeamento continúa definindo usos e diga este uso sí que se pode poñer na cidade, este non. Por tanto, creo que o planeamento, que é justamente unha das poucas competencias que os concellos teñen realmente de seu, é como temos que actuar sobre esta cuestión. Como decía Miguel, o turismo vai ir a máis, isto é unha moda impresionante, e ademais nós temos, que isto é unha problemática que non é unha problemática de Compostela, é unha problemática que calquera cidade
do sur de Europa ou de Europa, as cidades que teñen máis atractivo están sufrindo, non? Nós temos aquí 3 fluxos de entrada de turistas que non controlamos. Un deles, Ryanair, é dicir, no momento en que ti podes chegar dende Barcelona ou dende calquera sitio de Europa aquí facilmente por un precio moi baixo, eso evidentemente vai facer que veña moita xente. O Camiño de Santiago, que está de moda, tamén é un vector de entrada de turistas que tampouco podemos controlar. E despois está o tema dos cruceiros, e a dársena de Xoán 23, non? Que se deseñou especificamente para que chegasen prácticamente en autobús á cripta da catedral, non? Entón, chegan nos cruceiros, e Vigo ao lado, desembarcan dos cruceiros, desembarcan os autobuses, coas súas chapas dos cruceiros ou o que seña, ou o turismo de xubilados ou o que seña, e chegan, van á catedral, fan a súa razzia nas tendas de souvenirs de San Francisco, que non hai outra cousa que non enseña a tener souvenirs de produtos típicos, e volven, e marchan. Unha cousa, un revival do que fixera Almanzor no seu día, supoño, non? Entón, con estes 3 fluxos, nos non podemos controlarlos, co cal, sí que efectivamente vai haber cada vez máis turistas. Por outra banda, se fai cada vez máis promoción, como está facendo a Xunta, non? O Xacobeo 2021, o novo goberno tamén dixo que vai colaborar coa Xunta para que o Xacobeo seña espectacular. Bueno, pues evidentemente que estamos facendo promoción en toda Europa, en todo o mundo, para que veñan máis. Estamos fiando todo o desenvolvemento económico deste país, porque a Xunta de Galicia leva anos fiando todo o desenvolvemento económico deste país ao Xacobeo, ao Camiño. Incluso en material escolar, por exemplo, aparece o logo do Xacobeo, unha cousa que non entendo. E se agora ademais tamén temos un goberno local que tamén parece que vai fiar o desenvolvemento local ao Xacobeo e o turismo, e creo que isto longe dirá menos, vai ir a máis este problema, non? Estamos creando unha situación de dependencia económica do turismo. Cada vez é máis difícil traballar en Santiago, dado que non enseña administración pública ou hostelería e turismo, e así evidentemente non só empobrecemos a sociedade, porque os salarios que se pagan no turismo son máis baixos que os outros sectores, sino que ademais, bueno, calquera outra actividade esmorece, non? Sobre a penalización, hai que avanzar na penalización. Santiago, a diferencia de outras cidades, limitou a penalización ao centro histórico e poucas zonas máis, non? Hai outras cidades que, bueno, que penalizan o centro histórico, pero tamén en Sánchez, tamén en zonas comerciais máis modernas. Eu creo que habría que ir cara a iso. Efectivamente, bueno, todas as fórmulas que se mencionaron creo que son moi interesantes, de usos mixtos, dependendo da hora, non ten que ser todo cero ou 100%, pero bueno, sí que está claro, creo que un pouco de valentía eso. A través de pavimentos, por exemplo, tamén se pode influir sobre a velocidade dos coches, sobre incentivar que se vaya por outras zonas, porque igual por aí pode ser máis lento por el tipo de pavimento. Bueno, non é todo poñer un volardo, non? Aquí en Santiago temos volardos a mogollón, en todas partes. Tamén o parque residencial, o parque habitacional. Se nós, ademais de ter eses 3 vectores de acceso de turistas constante, temos cada vez máis prazas hoteleiras, porque Santiago é das cidades españolas con máis prazas hoteleiras por habitante. Pois evidentemente tamén iso, bueno, fai que a xente tamén vexa o destino como máis asequible, máis accesible, máis fácil, non? Eu lera hai pouco un informe dunha asociación de hosteleiros, curiosamente, que dicían que un xeito de limitar a chegada de turistas era limitando a oferta aloxativa. Se hai menos prazas hoteleiras, pois ven menos xente. Que pode pasar? Que vayan ao Concello do Lado aumentando ainda máis os accesos, a accesibilidade e a mobilidade, non? Pero, bueno, está claro que se aumentamos constantemente o número de plazas de alojamento, o número de turistas vai ser cada vez maior, igual que se aumentamos cada vez máis a capacidade das vías de entrada na cidade, o número de coches tamén vai ser maior, non? Tamén que non puñeras así todos esos retos, non? Para... Pues estamos... Non marches, moito menos, non? O que si tamén quero poñer un pouco aí, que estamos a falar dos pisos turísticos, e vou poñer algo máis. Jorge falaba que solamente foron 6-7 expedientes que se abriron, non? De máis de 700, se fala desos 400 no casco histórico, deben ser bastante máis, porque hai moitos así piratas, e logo podemos falar
E que faríamos, por exemplo, ver exemplos que hai, que ademais coñecemos todos, desa señora, dese señor, dese viudo, desa viuda, que o mellor está cobrando 500, 600 euros de pensión, que ten esa casa no casco histórico, e que o mellor utiliza algunhas habitacións, algúns pisos, para sacar ese diñeiro en sí, dese xeito, para poder pagar esa contribución. Que facemos? Porque é un debate que tamén está aí sobre a mesa, non? Que facemos? Le cortamos realmente de raíz, esa señora non podería volver a vivir na súa casa de toda a vida. O sea, son debates, hai cousas que realmente pois, hai nas que regular, non? Falando un pouco de mobilidade, un pouquiño, falamos deses plans, algo deben de ter os plans de mobilidade que realmente están aí, pero nunca ao final se levan a cabo. Non sei por qué, porque realmente aquí había un plan de mobilidade, me parece que feito no 2010, no 2011 aprobado, pero realmente non se puso ningún tipo de medida. Jorge tentou durante estes anos poñer adiante outro plan de mobilidade, aí está, que realmente non sabemos se está ou non está, ou se se pode ver ou non se pode ver. Eso é así, non? E algo debe pasar co transporte, tamén está na nosa cidade, porque realmente os datos que estamos comentando antes é sorprendentes, que realmente en sí, dende o ano 2008 agora, no 2008 o transporte en sí público na nosa cidade o estaban empregando 7.800.000 viaxeiros, non? No ano 2018 baixamos 300.000. Entón, realmente, que pasa? Porque realmente non se emprega o transporte urbano. Algo estamos a facer mal, non? O que falábamos antes desos tres eixos que queríamos, a priorización dese uso pionil en si é fundamental por todo, non? Xa solamente é o menos contaminante, é bo para a salud, iso é tamén importante. E obviamente ten que ir acompañado de priorizar e ir incorporando progresivamente o uso da bicicleta, a ver se así Iago está un pouco conforme con nós, non? Hai que volver a recuperar as estacións que había antes. Sorprende que unha cidade universitaria mellor como a nosa, que se empregue tan pouco a bicicleta, se mal non me lembro, me parece que era no 2009, non sei se había 16 estacións de bicicletas, 6 no campus universitario e 10 pola cidade. Agora vemos algunhas, realmente non sirven, realmente non vale. Se pode incorporar o uso das bicicletas eléctricas en zonas como, por exemplo, os hospitais se deberían usar en distintos barrios da cidade. Hai que limitar en toda a zona urbana o límite a 30 por hora, incluso hasta pensarse hasta na mesma avenida de Lugo para poder priorizar e para que poida convivir a bicicleta cos vehículos de motor. Tamén a orografía de Santiago é especial, non? É unha cidade. Aquí hai moitos días de chove. Estuve vendo antes un dato, case o 40% dos días de todo o ano chove na nosa cidade. O cal noutras cidades non importa, porque Ámsterdam tamén chove, e anda, mellor tamén sí que influye a orografía. Na cidade como a nosa, os grandes centros, Polígono de Tambre, Hospital, Polígono de Tambre en sí, ven moita xente de fora a traballar, non? De distintos puntos de edad. Sería importante o mellor incidir en que esos aparcadoiros en sí sacar lanzaderas para que vaya xente ao seu destino, non? Tamén sería importante, non? E un pouco respecto ao uso do transporte público, o temos que sacar, é un compromiso que temos que sacar adiante, si ou si. A partir de decembro, a Xunta nos vai obrigar que todo o transporte do todo o territorio municipal tense que facer cargo ao Concello, nas zonas todas de rural, por iso hai que dar, xa hai a liña a colla, temos que coller en nada, hai que reordenar as liñas. Sei que Jorge tiña aí un medio pliego xa feito aí con esa reordenación de liñas. Hai que ver realmente, hai 3-4 liñas que acaparan o 60% de viaxeiros, entón hai que ver realmente o uso. E logo tamén aquí
aquí estamos vivindo nunha cidade que parece que nos afogamos nun vaso de auga, non? Parece que si 5 ou 10 minutos de atasco se a catástrofe máis grande. E non hai máis, por si empezas a valorar, son 5 ou 10 minutos de atasco, non é outra cousa, pero parece que iso xa que está todo feito un desastre, non é unha realidade. E logo aquí estamos moi acostumados, pois todo o mundo temos fillos, temos fillas, os temos que levar a actividades, os temos que levar ao colexio, temos que deixarlo xusto ali dentro da porta. Eso tamén é verdade. E logo a percepción en si que temos de vivir ou cando vamos de turismo a outra cidade é totalmente distinta. Nos cando vamos de turistas a outra cidade, o comentabas que antes, se comentaba antes aquí, si temos que andar 20 minutos para coller un metro, para coller un autobús, non pasa absolutamente nada. Si temos que estar no coche, temos que estar media hora, 3 cuartos de hora, non, porque ao final, ai, que bonito este, que bonito outro. Sin embargo, como vivimos todos os días, a percepción cambia bastante, non? Por eso é o que decía un poquinho, non? Temos que volver a reorganizar, pois, en si todas as líneas. A área municipal de Santiago, ademais, ten unhas características con unha complexidade que non teñen outras urbes. Temos un casco urbano que non parece, pero sí que é moi extenso, de 30 km cuadrados, e logo o que falábamos antes, a área metropolitana é extensísima, non? É unha barbaridade, non? En habitantes, en todo, esa solamente pois, o rural de Santiago é complexo, non? Medidas para ese plan de mobilidade que temos que sacar adiante, non se falou nada, é unha básica, e son medidas pois, que sí que o anterior goberno, neste caso Compostela Aberta, foi pouco a pouco sacando, non? As campañas esas de sensibilización en centros escolares son fundamentais, non? Aí fai 3 anos pois, que implantou pois, o Código Camiños. Parece unha medida en sí que non vai valer para nada, ao mellor agora a un curto espazo de tempo de 5 ou 10 anos, pero eses nedos de 8 ou 10 anos, cando realmente teñan ou poidan conducir realmente o mellor, xa teñen asumido o que hai, non? Eso é fundamental, non? Falaba eso, nun plan de mobilidade é fundamental a reorganización das liñas, o apoio total pois, ao transporte público, hai que mellorar a información dos itinerarios, realmente nos mesmos autobuses pois, hai que ter tamén mellor información para animar a xente a que os colla, hai que renovar esa flota, a flota que temos na cidade realmente está obsoleta, hai que renovar todos os autobuses que hai, ese é outro dos retos que temos pendientes, aí Jorge ben sabe que hai que renovar todos esos autobuses. Hai que definir pois, esas zonas de confluencia onde podan estar os peóns e máis os vehículos, é importante. O peche do casco histórico, mellor en certas rúas, tamén hai que valorarlo. Hai zonas como a Praza de Mazarelos, a Praza da Universidade, que teñen moito fluxo. Non é normal que, mellor, pola Praza de Mazarelos estén a pasar furgonetas, que estén por Arco de Mazarelos, estén a pasar furgonetas, estén a pasar coches de reparto, co dano que aí se fai, pois é para valorar, entendes? Aí un poquinho, pois, tamén que demanda en si dos placeiros, non? Da Plaza de Abastos, o aparcadoiro que hai en este momento en Bebís é escaso. Non é cuestión de facer solamente unha reforma, que intentar facer unha reforma, unha ampliación para todos, non xa solamente para os placeiros e para a xente que vaya en si a plaza a mercar. Hai outras zonas importantes, como pode ser o hospital, onde tamén son zonas onde hai un mogollón de problemas de aparcamento, de se nos están cargando as rúas, os coches aí invaden as beiras rúas e as destrozan. Hai que intentar xestionar o aparcamento do clínico. Realmente os precios son abusivos. Por que? A razón, porque solamente como en si traballa pola mañán, polas tardes está medio baldeiro, pois mellor hai que tentar que xestionar. Tenemos que fomentar o mellor unha das cousas que parece que comentaba antes Iago, non? O do coche compartido. Parece unha tontería, ven moita xente a Santiago a traballar. Por que non pode a xente de Bertamiráns, de Villadoiro, compartir coche para vir ao seu centro de traballo? Eso mellor, pois, podría ser outra das medidas.
E logo, pois, comentar un pouco, pois, esos apartamentos de borde, non? A Xunta en sí había un compromiso de facer, parece que deben quedar 3-4 apartamentos pendientes, non? Porque así de borde, pois que hai que intentar conseguirlos, fomentarlos a partir de aí, pois esas lanzadeiras, pois con líneas de transporte urbano, non? Un poquinho, pois, así as medidas, para cambiar un pouco, pois, aquí distintas impresións que hicieron e ampliar un pouco máis, pois, a mesa de debate. Moitas gracias. Vamos ben de tempo, non? Sí. Vale, pois eu vou introducir unha cuestión porque creo que aquí surdiu un pouco aquí no debate un tema interesante. Volvo outra vez un pouco ao tema do turismo, non? Porque ao mellor non se trata tanto de se queremos máis turistas ou se queremos ou non máis turistas, senón que tipo de turistas queremos ou que tipo de turismo queremos. Entonces, neste sentido, enlazo un pouco cos resultados da propia investigación do Grupo Galabra, donde no seu traballo parecía que se puñía de manifesto, que se evidenciaba que existía unha imaxe distorsionada da cidade, é dicir, que os turistas teñen unha imaxe distorsionada da cidade e moi centrada, digamos, en determinados elementos, é dicir, unha imaxe xacobea. E claro, eu quero un pouco lanzar un pouco esta cuestión, porque claro, o mellor é que esa imaxe que se lanza de Santiago fai que haxa unha serie de problemas de ter un tipo de turismo concentrado nun determinados espacios, porque sabemos que a imaxe é moi importante, primeiro para catar un determinado tipo de turistas e despois para explicar un pouco o seu comportamento, digamos, dentro da cidade. No propio estudio do equipo de investigación de Galabra, eles, por exemplo, eu non tengo aquí unhas cousas do informe que nos enviaron, dicían que aqueles visitantes que fan referencia a imaxes, por exemplo, como a xente, pois multiplicaban por 20 o gasto por 10 o gasto en lecer. Os que mencionaban a universidade multiplicaban por 20 o gasto en aloxamento. Pois ao mellor, non sei, digamos, que opinades, pero ao mellor tamén había que ver como se podería mudar ou tratar de mudar esa imaxe para que deste xeito se correxiran determinados problemas que están, digamos, asociados ao tipo de turismo que hai hoxe, que dicemos que é un turismo que se centra nuns sitios moi concretos, que é un turismo que ao mellor non se relaciona moito coa poboación local porque os turistas van por uns determinados sitios e a poboación local móvese por outros, por tanto non hai ese intercambio, non hai esa interrelación que enriquecería, digamos, o turismo e favorecería determinadas tipoloxías de turismo que nas cidades ao mellor son moito máis beneficiosas. Por tanto, eu quería, por un lado, digamos, a vosa opinión en relación con esa imaxe que se proxeta, porque, xa vos digo, eu creo que pode estar condicionando moitos dos problemas de mobilidade que pode haber na cidade. En segundo lugar, eu como Iago tamén vexo, cando vou para a facultade, tamén vexo chegar eses grupos de turistas, digamos, de cruceiro, ese sí que non van con banderita, pero van con un número, con paraguas de color amarillo, é dicir, quero plantear outra situación do tipo tamén de visitantes que temos. Neste caso, quero falar dos excursionistas, para dicir, tamén temos unha cidade no que Miguel o sabe ben, polos datos que hai no CETUR, máis do 30%, digamos, dos visitantes da cidade, de media, digamos, nos últimos 15 anos, son excursionistas. É dicir, un tipo, por lo tanto, de visitante que xa non é só que teña un menor, digamos, impacto económico, un menor gasto, senón que, por ese pouco tempo que tamén permanece na cidade, pois interactúa moi pouco cos residentes, van por uns percorridos, digamos, a toda mecha, entonces eso acaba agravando, digamos, os problemas de mobilidade outra vez que temos na cidade. Por tanto, eu creo que ao mellor non se trata de ter máis turistas, pero ao mellor sí que se trata tamén, incluso dentro da cantidade que hai, que ao mellor hai que dicir, pois é abondo, non hai que ter máis, ou sí, ou non, que eso tamén hai que verlo, pero ao mellor hai que un pouco reorientar ou facer algún tipo de estrategia para cambiar un pouco os perfiles ou o tipo de turismo que ten a cidade, non sei, é dicir, é un pouco, outra vez, a pregunta é do millón para que gane Miguel un premio por aí se observa. Bueno, claro, obviamente o que lle interesa a calquera destino turístico, eso é evidente, é captar segmentos de turistas, en primeiro lugar, que pasen, que
estadía no destino o suficientemente ampla, larga, ¿no? Ahora mismo estamos movendo por 2 e pico, bueno, en 2, depende, ¿no? das fontes que utilice cada quen. Eso é o que interesa, pero ademais deso, o que interesa é que sexa un turista que venha de países como a Forte, obviamente, non? Isto é unha realidade. Non hai que... Bueno, a ver, non, pode sair de aquí. E que, de feito, si falamos de promoción turística, a todos os destinos o que lle interesa é promocionarse en mercados potentes. Por suposto, pues, falamos de Estados Unidos, falamos de Canadá, falamos de Australia, etc. Curiosamente, en Santiago de Compostela, isto sí que o estamos vendo, está aumentando moitísimo o turismo estadounidense, por exemplo, ¿no? Que está sendo algo espectacular. Da man de produtos audiovisuais como The Way, etc. e outros produtos culturais, ¿no? Que isto é un tema tamén moi interesante, ver como determinados produtos culturais fan máis pola promoción que a veces as campañas institucionais. Por eso, claro, decía Fidel, o que interesa é, a mellor non é que hayan máis turistas, sí, pero é que o problema que temos, desde o meu punto de vista, é que ahora mesmo non controlamos xa o marketing que facemos de Santiago, porque non é só o marketing que se faga desde Incolso, que sí, é todos os produtos culturais que hai montados en torno ao camiño, que para min son os que hoxe en día están vendéndose máis, ¿no? E iso, a prova está, pois eso, en que hai series brasileiras, en que hai series, bueno, hai todo tipo de produtos, por suposto, de libros, moitísimos diarios de peregrinos, isto ben o sabe Elías, é casi un xénero literario, os diarios de peregrinos do camiño, non? E isto todo é algo que xa non podemos controlar, igual que a blogosfera, non podemos controlar a blogosfera, porque cada cantidad de xente escribe a súa experiencia e iso faixe viral. Por eso, eu creo que sí, debemos traballar no que podemos controlar. E aí creo que sí, sei, nos de boa tinta que Incolsa está facendo promoción en destinos que realmente pues, sí que poden ser interesantes para Santiago, ¿no? Pero non por un tema elitista, que non creo que se entenda mal, eu creo, non é elitismo, é que simplemente todos eses mercados emisores onde o turista ten capacidade de gasto van fomentar unha serie de empregos turísticos de maior calidade, ¿no? Que é, en definitiva, o pilar da sustentabilidade do turismo. A nos, o que nos interesa non é que haxa pues, unha hostelería de mala calidade ou que predominen pisos turísticos. Eu creo que o interesante é que haxa hotéis nos que se poden empregar profesionais que se formen aquí, que se asenten aquí e que cobren salarios dignos, porque eu creo que iso é o que debemos aspirar, ¿no? Non a cantidade, sino a calidade, ¿no? Por iso estes mercados interesan, pero, bueno, hai de todo, hai quen tacha estas cosas de elitistas, bueno, pues, non sei, eu non estou falando de prohibir nada, sino que estou falando de que no que nós podemos facer, nos esforzos que desde as institucións se poden facer, se intenten buscar mercados emisores que poidan responder a esa tipoloxía de un turismo máis sustentable, ¿no? Porque obviamente nos últimos anos empezaron a proliferar alojamentos de moi baixa calidade, ¿no? Ilegais, non só os pisos turísticos, sino os albergues. Dos albergues tamén podemos falar bastante, ¿no? Os albergues están situados en baixos, antes eran en algúns casos eran vivendas de persoas que vivían nos baixos, agora abren albergues, ocupan espacios que antes eran de residenciais, moitas veces sacan mobiliario urbano na rúa, cousa que non está permitida, sacan as súas botellas de viño, bueno, claro, eso realmente, porque o fan a un establecimento non pasa nada, pero se toda a rúa está chea de establecimentos dese tipo, pois sí temos un problema. Ou colocan sinais destes caballetes na rúa. Os pisos turísticos é bastante fácil identificarlos, eu teño fixado, porque cando ves así a personas bebendo copas de viño nos balcóns, eso é que son... Sí, porque é ese mito do anglosasón que ven aquí e proba o viño, así, o viño tinto, o sea, moi, non sei, o sea, xa teño identificados varios, non? E efectivamente, eso non sei se é unha técnica para desenmascarar pisos ilegais, pero o que quero decir é que hai unha serie de cosas que se repiten. E xa termino. O excursionismo, claro. O excursionismo non é turismo. Non, visitantes. Fidel falou de visitantes, efectivamente. Isto quere decir que van pechar? Vale, o excursionismo non é, como ben dixo Fidel, son visitantes. Pero como non é turismo,
entón non é o seto de políticas turísticas, é o seto de outras cousas. E entón, o que creo é que deberíamos plantexarnos si vale a pena seguir poñendo as cousas tan fáciles, non? Por exemplo, esa dársena que no seu momento tiña moito sentido porque o fluxo de turistas era moi baixo, de visitantes e de excursionistas, quizás agora é o momento de facer outras cousas, non? E de levar esa dársena para Salgueiriños. Claro, esa dársena está gestionada por Tusa, non? Non debe ser nada fácil, supoño. Sí? Bueno, pois non sei. De novo me poden acusar de elitista, decir, non, es que tú impides a la gente que venga a Santiago. Bueno, eu non impido, eu quero que a mellor sabindo veña menos xente. É o mismo que das catedrais, non? As catedrais, en todos os lugares donde hai unha atracción turística tan potente, o que se fai é poñer o estacionamento a 1 kilómetro ou a 2. Eso é impedir a xente? Non, o que queira ir, vai ir. Incluso, por suposto, hai que poñer un transporte adaptado para persoas con discapacidade. Pero ti con eso o que faz é que moita xente xa non vai. Entón, eliminas unha parte da demanda que, bueno, pues, a xente que vai porque alega, no, pero non porque quera ir. E eu creo que en Santiago había que empezar a pensar en iso, ¿no? Pero non o sei, esa dársena estaba moi ben pensada no seu momento, pero que agora está é poñer as cousas demasiado fáciles aos turistas, ¿no? Isto tamén o escoitei decir a Xosé Santos varias veces e hai máis xente que o pensa. Agora, por suposto, é opinable, ¿no? Os excursionistas son turistas, pois, claro, se chegas e o que dillago fan unha racia de souvenirs e comen un sándwich e traen da casa, pois non están beneficiando nada o emprego turístico na cidade, ¿no? E máis, o que están facendo é ocupar un montón de espacio público. Teñen dereito, sí, claro que teñen dereito, pero nós podemos sobrar cosas máis que temos, ¿no? E o mellor poñendo as cosas un pouco máis difíciles, pois sí que hai menos excursionismo, non o sei. Bueno, deixabas aí unha pregunta lanzada, non? Eu antes falaba Gonzalo, non? Bueno, está o PEMUS aí xa en marcha, lanzado para ver, están as liñas dos buses, tamén as bicis eléctricas, tamén outra cousa desas que estaba máis ou menos en marcha e que queda para poder seguir avanzando, non? É que xa cando nos falamos da tasa turística, non? Unha das medidas que falábamos era poñer tamén os autobuses turísticos o visitante, buscar alguna fórmula de recargar esa visita, non? O viaxe tipo, o usuario tipo da dársena de solamente 3 debía ser o do cruceiro, un tipo que ven pagando dalle igual canto, que ven e que ese autobús que en vez de pagar 20 euros, bueno, pues que fa un pago de 50, 60, 100 euros, por qué? Porque é un usuario inmediato que vai a facer unha racia, o sea, unha amaralunta que chega, vale. Bueno, o que temos que ver é que hai outras opcións para poder facer precisamente a chegada do autobús, ¿no? Que creo que a que sempre barallamos como máis desexable sería no entorno da estación de ferrocarril. Por qué? Porque ese turismo que chegaría na estación de ferrocarril, bueno, pois cruzaría camiñando toda a zona nova e deixaría un reparto dese beneficio turístico ao longo de toda a cidade. Bueno, é unha das cuestións que estaban pensadas. Que pasa? A estación de ferrocarril a día de hoxe non é nada nosa. Algún día, cando haxa a intermodal, pois habrá sección de Tuse e posiblemente podamos chegar a algún acordo, algún tipo de fórmula que permita levar hacia ali o que é o autobús turístico. O visitante nas cidades, eu creo que é un problema de xestión do espazo público. E darme, sobre todo, que vivimos na nosa cidade, ese círculo máis cercano dos monumentos e que ademais hai un consumo moi escaso, non? O que pasa é que falar da democratización do turismo, non? Que eu creo que é un símbolo do novo tempo, non? O transporte aéreo, Ryanair, bueno, pues hai un certo coleccionista de cidades, non? Que realmente é algo contra o que non podemos ir. Está claro que temos que fomentar o que sí queremos. E hai outros sitios onde sí podemos ir. Falaba antes Gonzalo, non? Do coche compartido. Fomentar, bueno, eu creo que a mellor medida para fomentar certas cousas é impedidas, non? Se ti pos difícil chegar a aparcar no centro da cidade, bueno, pois a buscar as outras fórmulas e dirás, joder, que por o precio que costa é mellor que vayamos os dous en un e hoxe pagas ti e mañan pago eu, non? Quero dicir que hai medidas que son pago e zanahoria sempre, o sea, non é só zanahoria pensando que é xente moi igual, pago e zanahoria. Se non hai atascos, o sea, eu creo que
son 23. Pechouse, e 2 meses ou 15 días, que problema, que atasco, non sei que. Bueno, ao final os coches buscan o seu... A cidade está diseñada para facer un periférico que hai alternativas. Bueno, ten que haber atascos cando toman medidas, pero ten que ser así. Por lo tanto, o que quero decir é que sí que hai que tomar as decisións, e son 23 igual ten que ser únicamente para autobuses de cruceiros que veñen con capacidade económica para pagar, pero o que temos que ver é como buscar esa fórmula para que o visitante non chegue ao pé da catedral, que teña que quedar máis longe e que a súa visita reporte beneficios en máis ámbito da cidade. Bueno, son fórmulas que creo que hai que seguir traballando, pero como todas, regulación, decisión política, e eu creo que aí sería fundamental unha cousa. Sería fundamental concienciar desde aquí as cidades, ¿no? A mí a veces parece, dame tristeza ver nos medios de comunicación que parece que todos os periodistas que escriben nos medios móvense sempre en coche, o sea, porque o grave problema desta cidade era se o precio da hora se podía rotar, non se podía rotar. Bueno, a hora é para desincentivar o uso do coche, e parecía que os periodistas só lles preocupaba que é caro ou non se pode mover. Bueno, pois hai certas medidas de mobilidade que teñen que ser impopulares para facer unha cidade millor para o ben común, e hai que saber que políticamente hai que primar as políticas que beneficien o ben común sobre o ben individual. E é fácil de decir, e desde a política é moi difícil de facer, pero hai que facelo, ainda que logo non debe ser. Sí, nada, Marco. Bueno, eu, antes de entrar neste tema, mencionaste antes unha cousa que quería comentar, o do perfil o caso da persoa que ten un edificio con 4 ou 5 pisos e que tería dereito a poñelos no mercado... Non falaba de que tivera dereito, que faríamos, claro, que hai casos así, nesa cidade hai moito caso pois eu opino que esta persoa ten dereito, eu non aspiro a derogar a economía capitalista, esta persoa ten dereito a poñer eses 2, 3, 4 pisos no mercado de arrendamento convencional, a uns inquilinos que vivan o que vivamos aí durante todo o ano e gañar 450, 500 euros ao mes, que é o que se está pagando agora por un piso de 2 cuartos, non? Que pasa? Que no momento en que entra esta opción do mercado de arrendamento temporal, non? Do alugueiro turístico, no que aspira a gañar 1.500 en vez de 500, pois parece que está perdendo pasta se pon no mercado convencional. Entón, eu non lle nego a esa persoa o dereito a sacar un rendimento, un beneficio económico da súa propiedade inmobiliaria. Non é o sistema que máis me gusta, pero é o sistema no que xogamos. Agora ben, eu entendo que haxa outra opción máis beneficiosa para este propietario non significa que teña dereito a facerlo, non? É dicir, non está perdendo cartos por o feito de alugalo no longo prazo, non? A política pública o que ten que facer é que esta persoa, pois iso que saque 500 euros en vez de 1.500. Na cuestión esta que estamos falando agora, eu sou un defensor do decrecimento en moitos ámbitos da economía, tamén no ámbito do turismo. Creo que é moi complicado que cambiemos o perfil do turista aquí, é dicir, bueno, Santiago véndese como un destino de chancla, chiruca e mochila, e iso é moi difícil que agora vayan vir aquí para ir á ópera Mercades Swarovski, ¿no? O sea que iso é moi complicado, ¿no? Tamén é certo que, bueno, é fácil que certas propostas, non? De subir ou elevar o perfil do turista caia así que un pouco no elitismo e tal, non? Tampouco creo que os destinos turísticos, por exemplo, de veraneo de xente con cartos teñan menos problemas dos que temos aquí, non? Tamén teñen problemas de estacionalidade, de que durante todo o ano están as casas baleiras e despois que chegan os veraneantes tal, bueno, creo que é un problema de dimensión, non? De dimensión do fluxo. Efectivamente, si o que facemos é poñer unha alfombra vermella, que é o que está pasando agora, hai incluso un proxecto de reestructuración, non? De concheiros, como para tamén facilitar máis a chegada, non? Dos turistas por esa vía. Bueno, se ponemos unha alfombra vermella, evidentemente os fluxos nunca van baixar, non? Sempre van seguir medando. O perfil non vai cambiar. Non vai... A distribución dos turistas en Santiago é moi pouco homoxénea, non? O sea, está moi focalizada, porque, bueno, que é un turismo moi focalizado nun edificio
sitio en concreto, ¿no? En unha praza en concreto, é moi difícil que iso vai a deixar de ser así, ¿no? Entendo que a xente que vai a París pois ten 20 millóns de cousas que ver en distintos sitios da cidade, dedicalle 5 días e percorres. A xente que ven aquí ven para ir á catedral e ao Obradoiro, ¿no? É moi difícil que vayan a Conce, por exemplo, ¿no? Que bonita a fachada do hospital, pero non, é moi difícil, ¿no? Entón, iso vai se dificultando. Non falaba de que tivera dereito, falaba poñer o debate aquí en riba da mesa, non? Que se debería de facer pois, con esa persoa, non? Que non se mal entenda que do que estaba a decir, non? O que se hai que potenciar, aí todos estamos de acordo, é un turismo de maior calidade, de que obviamente pois, teña que pernotar máis aquí, porque si Santiago ten unha riqueza cultural máis do que estamos a falar, non? E realmente pois, eso non se está a potenciar. Realmente, por lo que din, Miguel o pode saber máis, imos petar, se seguimos estes niveis, vamos a petar, pero realmente cada ano vamos a máis, están aí os sacobeos en nada, realmente vai seguir vindo ese turismo, por eso hai que saber dese plan que antes se falaba, porque realmente a cidade ten que estar preparada para recibir todo ese fluxo de xente. Pois non sei se realmente agora vamos a estar preparados para recibir no 2021 o mellor 10.000 persoas así de golpe en media hora. Eso vai acontecer, o mellor desde o mes de marzo ata o mes de agosto vai a ser así todos os días, o mellor cada media hora 10.000, 15.000 persoas que vamos a ter aí. Por eso falamos de ter ese plan tanto de limpeza, de seguridade, porque realmente ahora non se ten, non estamos preparados para eso, porque imaginademos 10.000 persoas entrando de golpe na Praza do Obradoiro, andando polo Franco, Rúa de Vilar, a niveles de basura, de todo, eso vai ser terrible, non? Pasan moitas cidades italianas en agosto. Sí, por eso, pero non se está, claro, eso é unha realidade que vai acontecer estes dous próximos xacobeos, non? Eso é así, vai pasar, entón, de aí que hai que estar preparados. En seguridade, igual, seguridade de limpeza é básico. Logo, os camiños realmente están aí, a versión que vai facer a Xunta na renovación dos distintos camiños, aí está, na zona de Conso vai se transformar completamente. O camino inglés igual xa está en marcha, o outro na zona do Monte de Gozo igual, o sea, en si se está potenciando por parte da Xunta pois tamén o camiño, entonces daqui a uns anos isto vai ir crecendo, é dicir, seguimos así, petamos porque Santiago non ten infraestructura, non estamos preparados pois, para recibir todo isto, e realmente vai ser un problema de difícil solución, de moi difícil solución. Son realistas, así, e non ya vexo, porque realmente como corta o grifo. É complicado, con estas en sí difusión de redes, a película esa de Way, eso fixo máis que o mellor todas as inversións que puderan facer as distintas administracións para promocionar o camiño, non? Solamente ca visualización da película, o mercado americano como está vindo, non? E aí, pois que non a chamar, realmente vamos ter un problema en unha cidade en si moi pequena, da que, volvo a decir, dá gusto vivir, estar, porque en si ten todas as infraestructuras, co pequena que é. Eu antes na miña antiga vida profesional, xente que viña do estranxeiro a vivir aquí, realmente chamaba a atención, tiña así moita relación con xente, con brasileños que vivían en grandes urbes, Sao Paulo, Río de Xaneiro, estaban sorprendidos de que unha cidade tan pequena como Santiago pois tivera todas estas infraestructuras, estaban maravillados de vivir aquí, non? Realmente lle sorprendía, porque un aeroporto como este, o nivel de infraestructuras, para eles ir á playa a media hora, 3/4 de hora, eso para eles era algo que tiñen que facer todos os días, de coller hora e media, 2 horas para poder disfrutar de playa. Aquí é media hora, para nós o mellor coller media hora xa é un mundo, non é outra, por eso falaba antes de que outra visión da xente de fora, dos propios que vimos aquí.
Ben, gracias, Gonzalo. Temos un montón de, digamos, de cuestións ao mellor que ainda poderíamos plantear, o teño que máis anotadas, pero imos ao mellor parar, digamos, a intervención aquí na mesa, e o que si abriríamos é unha pequena quenda de preguntas, por se alguén na sala quere preguntar algo sobre estes temas, e a quen queira en particular. Por exemplo, para comenzar con estes últimos aspectos que falábamos da tipoloxía dos turistas da cidade e de como nos identificamos, nos propiamente identificamos os turistas cos peregrinos e coa xente que ven a camiñar na bicicleta, e que cando vamos aos números reais, realmente os peregrinos non son tantos comparativamente co resto dos visitantes. O que acontece é que igual son os que máis se ven. Dentro de este outro resto estaríamos excursionistas, a mochila, claro, e as chirucas, eso é pois un identificador magnífico. Mais tamén recoñecemos aos excursionistas, sobre todo, acórdome dun seminario que organizou Fidela o ano pasado na facultade, que falabas das amebas estas dos visitantes, de como se moven esas amebas, os problemas que xeran nas cidades de descontrol. Os excursionistas caracterízanse moito por iso, verdade? Ainda que non leven bandeiras, molestan igual, porque son uns grupos de persoas moi molestos de cara a conectar uns puntos da cidade con outros. Eses excursionistas tamén son unha parte importante. Eu, que a parte dos cruceiros identifico moito porque teño exalumnos que traballan en hotéis de Rías Baixas, tamén son enviados polos propios turoperadores dos hotéis para pasar o día a Santiago coa bolsa, o bocata e a auga. E o Juan Donoso Barda, a cafetería de Económicas, tenlle afriado as augas a xente que ven coa auga, se lle queceu no autobús e teñe afriado as augas ali na cafetería. É dicir, que xa non é que veñan coa auga e o bocata, que aínda por riba gastan enerxía de cafetería de Económicas en afriada. Este xénero, eu creo que non deberíamos ter vergoña en tentar de inhibirlo. E non é unha cuestión de turismo democrático nin de nada semellante, que esta xente está a dar beneficios aos turoperadores, aos hotéis das Rías Baixas, aos cruceiros, e nós deberíamos establecer algún xeito de que unha proporción dese rendemento quedara justamente para amortizar ese tipo de problema que se nega. E logo, no tema dos turistas, eu vos diría, non vedes, non seríamos quen de segmentar o mercado dun xeito que non fora só o país. Porque sí, aquí outro día falábamos cos comerciantes, que os australianos eran uns compradores fantásticos, que os brasileiros que son xente moi pija, non? Que estes que veñen por Paulo Coelho son unha élite do Brasil e gastan moito, compran xoias e non sei que tal. Perfecto. Pero o país case que é un xeito de segmentación que non ten moi que deberíamos xa esquecerla dun xeito e buscar uns elementos que teñan que ver coa imaxe, con contidos, como falades. Pois de Way ten uns determinados contidos, que habería que falar deles tamén, non? Só vos convido a que vexades con calma a portada do film de Way. Unha delas é a catedral vista dende a Alameda, típica vista, con mar ao fondo. O cambio climático. Que é o que está a vender isto? Isto é pagado pola Xunta de Galicia. Está a vender o que quere vender a Xunta de Galicia. Que quere vender a Xunta de Galicia? Que Galicia é o Camiño de Santiago, eu entendo. Seguramente o Camiño de Santiago é moi bo para moitos povos de Galicia, pero a Santiago chegan todos. Ese é o problema. Entón, como poderíamos facer para achegarnos a xente do mundo, ou se nos interesa achegarnos a xente do mundo, que sexa non só máis rica, senón menos lesiva dende o punto de vista do seu comportamento, do seu movimento. Non hai que ir a ópera tampouco, non temos que chegar a eses extremos, pero que sexa a xente que lle interese coñecer a cidade e as súas persoas. Porque según Elías, que non sei certo, pero ele mo dixo, eu creo,
según a xente de Santiago, destes últimos dados que recollichedes coa axuda do Concello, gustaríalle falar e coñecer aos turistas. Pero que veñen os conciertos do Monte do Gozo, eles son os da Chan, Que faríamos? Eventos non. Eses eventos, ao mellor, bueno, pois sí, algún sí. Outro día que estábamos a falar do Son do Camiño. Está perfecto, pero no Gadis me dixeron a mí, levamos vendendo alcohol na mañá. Vai arder Santiago, decían as do Gadis. É certo que é un evento que está moi ben, que dá coñecer Santiago, que dá cartos, pero como poderíamos facer? Claro, é que rapidamente, ao mellor o acento de Santiago pode ser que queira falar co turista, pero que ao mellor o turista non quere falar co acento de Efectivamente, Santiago. como poderíamos achegarnos a xente que quera falar? Habrá de todo. A ver, eu creo que, por exemplo, bueno, o tema da segmentación, claro, que é moi importante, eu creo que máis que nacionalidade é moi importante o tema da xeración e a idade. O sea, claro, o Son do Camiño atrae xente, bueno, un pouco do meu perfil, pero teño moitos amigos por fora. Eu tamén. Pero bueno, claro, normalmente pues, os mozos cando viaxamos tampouco gastamos moito. Moitas veces porque non temos e outras veces pues, porque somos máis de supermercado, comprar, non sei que. Despois, claro, si quedas nun Airbnb que ainda por riba tes cociña, non sei que, pues claro, vas ao supermercado, compras e tal, non? O sea que eu creo que sí que afecta moito o tema da idade, non? Eu creo que o turista máis novo, pero bueno, eu estou falando un pouco por deducción, eu non teño estudos do tema ni nada, non? Pero entendo que pues, o turista máis novo, que moitos que fan o camiño son grupos de mozos, non? De vacacións e tal, porque son unhas vacacións baratas, son unhas vacacións que duran moito e que gastan un pouco, non? Porque vas coñecendo xente e tal. Despois, todo o mundo que o fixo conta que foi unha moi boa experiencia, non sei que, claro, bueno, moito turismo así da mocidade. Bueno, pues, eu creo que son de gastar menos, non? Somos de gastar menos que ningún un sitio. E igual, as xeracións maiores, pues, teñen máis poder adquisitivo, teñen outro tipo de patrós de consumo tamén, e gastarían máis. Para atraer outro tipo de persoas, bueno, pues, unha posibilidade sería, por exemplo, a actividade cultural. En Santiago temos unha actividade cultural que é moi superior a outras cidades máis grandes. A actividade cultural, por exemplo, ando na música tradicional, non? Bueno, aquí, por exemplo, hai moitísimas actividades de música tradicional, unha ou dúas veces por semana, en varios bares, e demais. A partir de marzo, cada semana que pasa hai máis turistas, non? Encántalles. Moitos deles non esperan algo así, non sabían cando viñeron que eso existía, e por tanto é unha sorpresa, e a nós sempre nos veñen falar que lles encantou, que sorte que coincidiron, que pasaban por ese bar e non sei que. Iso, pues, igual había que promoverlo máis. Que fixo a Xunta? Facer unha lei de espectáculos que o que fai é dificultar, obstaculizar a música ao vivo nos bares de Santiago. Co cal, en vez de promover unha cousa que efectivamente podía mellorar o tipo de turismo que ven aquí e que mellora a experiencia que os turistas teñen cando chegan aquí, porque non contan en absoluto con isto, o que fai é dificultalo. E moitos empresarios de hostelería agora non deixan tocar porque teñen medo, porque hai unha especie de ambigüidade legal, non saben se pode, se non se pode, se van multar, xa houve multas de feito, tal, non? Pero por acción cultural non mega festivais no Monte do Gozo, sino pequenas accións culturais autoxestionadas, porque moitas son feitas por xente que non vivimos deso. Bueno, xa non digo organizalo nin promoverlo, simplemente non molestar e non obstaculizar, que é o que está facendo a Xunta con este tema. Eu creo que cando falas do perfil de visitante, non? Creo que temos a sorte de ter unha marca moi potente que está aí, que nunca vai perder ese poder, non? Ben, a través do camiño, Santiago. Pero creo que a cultura é o que temos que asociar á marca, non? O sea, vamos a asociar unha cousa que é o turismo barato do camiño, bueno, pero fora, a marca Santiago, e eu creo que sí xa está aprobado, cada vez que unha organización fai un evento anual, europeo, estatal, ao nivel que sexa en Santiago, a afluencia é masiva e cambia moito, non? Entón, non ten que ser únicamente turismo de congresos, pero é un exemplo, non? Pero sí que debería ser un foco de innovación, de creación cultural. O sea, temos espazos como os conventos ou outro tipo de espazos na nosa cidade que sí que nos debería servir para que esa marca que únicamente está asociada a
a un turismo de camiño e que moitos que asociaron a ser un foco cultural e de innovación, ¿no? Temos unha universidade, temos un tecido cultural moi potente, moi vivo, e eu creo que esa cidade viva na que a cultura e o coñecemento, a innovación, ese é un referente, apostando de novo pola universidade e tal, nos deba de posicionar, o sea, que eles nos queren colocar unha mensaxe, que é o turismo, ao final da ruta, o turismo máis barato, vale. Eso nos dá un posicionamento que a marca Santiago é coñecida de hoxe no mundo inteiro. Bueno, pois nós temos que traballar para asociarla ao mundo cultural. Eu creo que o explicou perfectamente Iago, ¿no? De como está. E aí sí que creo que tamén falaba Iago fai un momento na súa intervención anterior de algo que creo que é fundamental. Esta cidade non pode ser un monocultivo turístico. Eso é morrer, o sea, a política da Xunta e tamén algunhas declaracións que oímos do novo goberno, pero eu creo que hai que aproveitar e decirlo. Non podemos fiar todo o futuro da nosa cidade do turismo. O turismo vai vir sí ou sí. Os esforzos políticos deberían ir exactamente para complementar, para que non sexa, non incidir en algo que xa nos vai vir, sino que incidir no que é unha alternativa de cidade, unha cidade na que a cultura, a innovación e o coñecemento sexan fundamentais para aproveitar a marca que é coñecida universalmente. Bueno, pois crear aí ese foco de atracción para algo máis. Decía a amiga que non lle gustaba moito o despotismo ilustrado, pero eu penso que a mellor con menos despotismo, pero é dicir, con regulación ilustrada. Sin prohibir nada, sino apostando por outra cousa. Pero que comentamos antes, é dicir, os prezos dos bares do café está regulado. E ninguén... O tema da rúa de San Pedro que decimos das bicicletas, ¿no? Pues se a xente sistemáticamente incumple eso, haberá que facer algo, porque senón... E unha cousa de Concheiros. Unha cousa de Concheiros, sí, porque eu creo que é un pouco o exemplo, ¿no? De dúas cousas. En Concheiros hai xente que di é que non podemos poñela mellor á rúa, porque pero se os pregue, van seguir pasando igual. Teña cochancas, coches, esa bonita, fea, non sei que, van seguir pasando igual. O sea, entón, joder, pois, terades que ter unha rúa como Dios manda, porque total os peregrinos, o sea, e despois sí que ten outro, o sea, por un lado ese, da obra, non? Van seguir pasando cada ano un 10% máis, ou que sexa, que esa estacionalidade ou esa liña progresiva se ve. E outra cousa é, o que hai que facer é que todas as molestias de terrazas, de usos comerciais, de pisos turísticos, bueno, pois que a administración sexa moi activa, controlando e regulando. Por lo tanto, son responsabilidade política en gran medida que hai que controlar. Activa e eficiente. Sorprendía a mi amigo dato que falabas antes, Marisa, de que realmente pois, a xente que vive en Santiago pois, que quería realmente ter esa relación co turista, ¿no? Realmente pois, é un dato sorprendente. Sí, que vos lo dixeran, así como na Praza de Abastos sucede o contrario. A xente que traballa na Praza de Abastos, que sí, non, que sí que é o segundo espacio onde realmente reciben máis visitantes, non o sei, eu digo por as distintas conversacións, sobre todo con ese tipo de excursionista que vai ali e que lle invade no momento que está a traballar e que incluso se senten eles como eu non son un escaparate, realmente me veñen a facer as fotos, non mercan nada, digo esa xente, non sei o resto, por eso me sorprende o dato. Pero só por notas da roda, que non é para incluir nada máis. Para iso de que o mercado é o segundo lugar máis visitado é un mito. É un mito. Eso non é verdade. E ningún dado afirma iso. O cual non significa que cada vez sexa máis incómodo ser cliente e ser vendedor ou vendedor no mercado de abastos. Isto digo tamén por observación participada. Entón, o que aí a xente non quere falar porque aí a xente está traballando. Está traballando para vender unha serie de cousas. O traballo que se refería a Marisa é un traballo, faltamente salgarlo Fidel, e saltos, porque convocamos este tipo de cosas, que é un traballo específico que fixemos, que ainda estamos procesando, porque non temos dinheiro para todo, e porque as cosas van lentas, porque non temos recursos, en que o que buscábamos era que son indicadores de unha visita de cualidade. Que son indicadores de unha visita de cualidade que, por certo, non ten que ver, ya a miña opinión, coa idade e ten que ver coa imaxe. Con que? Coa imaxe. A idea con que vas a lugar, é dicir, é outra conversa que non
xente quere, é dicir, a noso que nos sorprendeu foi iso, que é dicir, tú cando lle preguntas a xente de Santiago que quere, di, non, queremos falar con xente, nos queremos falar coas persoas que vemos. E cando con menos relevancia estatística estamos facendo ese traballo de compilar algúns dados en que lle preguntamos a xente se o coñecimento que ten destes dados ou da cidade, que están ali, por exemplo, na Operación Torosera en Castro, na exposición, modificaría a súa intención de relacionarse máis coa xente ou tal, parece que evidentemente din que sí tamén, que están dispostos a modificar tamén os seus propios criterios de viaxe. Na síntese que Marisa dicía, nós podemos ter un turismo que sexa unha ameaza ou que sexa un aliado da cidade, e esta é a questón, onde está a alianza e onde está a ameaza. Basicamente por complementar este tipo de cuestión. Alguna cuestión máis? Bueno, pois entón damos entón por finalizada esta mesa redonda. No nome, digamos, dos organizadores, eu simplemente agradecervos a vosa participación e a todos os que estades aí tamén. Bueno, tamén quero agradecer ao Grupo Galabra por organizar este evento, que este evento e a serie de eventos e a exposición e a investigación que me parece moi interesante. E gracias a Fidel por coordinar. Bueno, foi fácil. Gracias, Fidel. Bueno, gracias.